Benvidos, benvidas á penúltima sesión por este ano de Poetas de Inversos. Un ciclo de lecturas poéticas dobres que deterá durante o verán a súa xa quinta edición. No oitavo recital deste curso temos unha ocasión como unha flor rara, difícil de encontrar. Pero atopou a súa coxuntura feliz e estamos radiantes por iso. Grazas pola sensibilidade vosa de intuilo. Os que están a piques de soar sobre o escenario son versos de cristal. O mesmo poden ser rexos e fortes, como tales coirazas de vidro, que esnaquizar en anacos cunha fragilidade brutal. O mesmo resulta suave e puída a súa superficie, como cortante a súa fina aresta. O mesmo amplían a visión do contemplado, como deixan pasar a luz ao seu través. A elegancia refinada da palabra, a vulnerabilidade do incompleto e a íntima delicadeza son sinais da identidade destas dúas poéticas capaces de se falar dende a distancia. Dende extremos opostos do mundo, os dous naceron e medraron a carón de ríos. El preto do Tea, ela do Yangtze. Os dous coñecen a experiencia de contaxiar a obra de outros. El dende o asociacionismo ou os proxectos colectivos. Ela dende a fundación dunha plataforma digital a xeito de revista e tamén dende a traducción. A Mindy e a Alfonso meteuselles na pel a experiencia da diáspora, a elección da partida, da emigración. El cara a Barcelona. Ela cruzando dun continente a outro ata os Estados Unidos de América. Ese querer marchar. Ver o propio dende a distancia. Ese certo desaparecer. Ese alentar lonxe da propia terra. Mindy e Alfonso Pexegueiro séntense nas marxes e saben que dende o mesmo bordo vese mellor a falla, escoítase mellor o fragor. Concentrados, premiados, el frecuentemente traducido ao castelán, el ao inglés, se ela interpretou un estudo en D menor, el cantou as blasfemias do silencio. Ela retratou días que flotan e el círculos de auga. Ela a muller do mercador do río e el o lago das garzas azuis. Curiosamente, a poesía do galego levou-no precisamente ata China, unha cultura que sempre fascinou, pero que lle devolveu a recíproca atención, tanto en canto desexou interesarse polo seu traballo literario. En Pequín, en 2009, Alfonso coincidía, sen sabelo, con algúns intelectuais ben próximos a quen hoxe fai dúo con el. Tanto na poesía de Mindy como na de Pexegueiro, sempre acaba por respirar ao fondo a natureza. E, sobre todo, o poder da dúbida, da interrogación. A poesía é para eles dous a linguaxe que sementa as interrogantes máis brillantes, as preclaras. Ambigüidade que vacila, e aínda así faino con convicción. A voz de Mindy é unha voz cunha marca de xénero, unha voz de muller. Pero, se o foro permite tendermos o debate, existe unha poesía sustancialmente feminina? E é esa biunívocamente sempre unha poesía escrita por muller? Existe unha escrita asinada por man masculina caracterizada por trazos literarios dun xénero non patriarcal? Se así fose, probablemente nesa poesía collería a obra de Pexegueiro. Nada máis lonxe aquí que falar de sexo. Na poesía de Mindy e na de Alfonso conviven algo de filosofía e de lirismo, mas tamén hai lugar, por momentos, para unha narratividade transcendente. A ela influíronlle as correntes occidentais. El ten dito que escribir
Lle recorda a aqueles orientais aos que se lles pedía que camiñasen sobre papel de seda sen rompelo. Tiñan que facelo poñéndose totalmente en tensión, case flotando. Así mesmo intenta facer el na súa escrita, a un tempo extrema delicadeza e tensión. É doado visualizar os versos destes dous poetas escritos en tinta negra, profunda, sobre papéis de seda como se fosen papéis de fumar. Boa tarde. Gracias por estar aquí a compartir tempo e espacio con poesía. E gracias a Yolanda Castaño por convidarme e polas súas palabras cheas de cariño. Vou recitar de tres libros de Blasfemia de Silencio, de Hipatia e de Illa das Mulleres Loucas. De Blasfemia de Silencio. O corazón gabea observa, pero a vida morre, porque o poema foi roto na mirada do neno. Que alongadas, escuras historias do meu mar. Quizáis calde a tarde, o temor se che meta no labio che ofenda. A vida cada risa de amigo e de ti, cinco pasaros de sede baixarán o campo. Quizáis calde a tarde, o temblor se che meta no labio e che ofenda. A vida quedará cantigas, e do teu peito, unha estación orgullosa de leite centeo, baixará por cedo as nosas cidades. Se puxese o ollo no silencio, a luz nos vales, ou mortais, redondeando o mar desa costa, e o pó. Ninguén esqueza a precaución que aprendeu de neno, as pupilas vendadas. Pobo poderoso, é aquel que ama a liberdade, conceptos, análises. Non, meu amor, non son nubes. Ninguén coñece as nubes da paixón, cando chove, e que algo seca nas raíces. Será o teu corpo noite ou espasmo sobre o meu corpo. Serán os teus seios esa claridade que busco. Será a tua lingua a miña liberdade. Será o teu silencio, meu país. De Hipatia, o Idade das Cousas. O libro de Hipatia narra a vida interior dunha muller. O seu marido, René Charles de Gautier, fai unha viaxe a Xapón e ela queda soa, interioriza a súa vida e a manifesta. Por que a historia da muller fértil? De nena, gustaba uns homens xa. E o ollo do tigre era grande e devoraba. Ollo tigre. Eu fixime garza, pluma, e voei sobre o ollo do tigre que era grande e me devoraba. Así a infancia e o río transcorren calados ata rochas. De nena, chal, por que a historia da muller fértil? Agora o meu corpo mai o horror camiñan xuntos, e toda a historia do mundo, e o ollo do neno que me mira. Parque infantil. Agora vou coas mans solitarias buscando o máis estreito do soño e observo como un grupo de nenos espanta por un momento coraxe das ratas nos basureiros da cidade. Ocha, son quizás esas cousas, así, como? Quen regresa ao oco de linguaxe sen luz, preocupado porque non sabe que facer con nós, mulleres, homes e nenos de outros lugares, aquí somos e estamos, perfumados e ceibes, podemos odiar. A tarde da voltas no parque infantil. E memoria aquel grito sin máis resposta, co coitelo sobre tantos inocentes. Ata donde, pedras de poder, podedes chegar golpeando. Buenas tardes. Thank you, Yolanda, for inviting me here. Thank you, the director of the Culture Center. Thank you, everybody. And thank you, Alfonso. China Moon. 天不亮，村里的女人们就围在井台边，洗碗、洗衣、洗床单，然后在太阳出来前赶回家做早饭。
他提了一桶水，沿靠这旁边坐下，洗一碟盘子。这些是母亲早年留下，她每天用来放水果、蔬菜、面饼，晚上点蜡烛的细瓷盘，每天多一个，直到满月，再每天少一个，直到新月。他盼她，又害怕去找她，每夜放电影一样回味那一次。 喜欢吗，宝贝？他真的生下不敢回应，仿佛一开口就会醒来。长期独处，他不习惯这样的亲热。大国今天成亲，井台边窃窃私语，盘子哗流进水沟，多米诺骨牌一样倒下，一个扎碎一个。他没有去收拾，而是提起还没有洗完的衣服，急忙回家。 这些东西明天再洗也不迟。他匆匆换衣洗头，然后挽起一个篮子出门。时间突然变得清晰起来，路边的玉米一人多高。他要赶去婚礼，亲眼看他吻他的亲娘。他要强迫自己一点也不嫉妒，然后回家，每天听那些瓷盘摔破的声音。 Un motivo tan tradicional na poesía chinesa como é a lúa, Mindy convertiu nun prato. Lúa de porcelana. Antes do abrente, as mulleres da vila reúnense xunto ao pozo. Lavan pratos, roupa e mantas. Logo apresúranse de volta á casa para cociñar antes de que amenza. Ela colle un balde de auga lonxe da multitude. Lava unha pía de pratos, louza fina de porcelana herdada da súa nai. Cada día lava un prato de máis ata a lúa chea, e logo menos ata o novilunio. Así con dos días, esperando que el volva. Cada noite revive o intre como se se repetise unha película. Gústache, meu amor. O seu corpo sobre o dela, ela debaixo, silenciosa, como se só abrir a boca pudese romper o feitizo. Oxe casa da búho murmuran arredor do pozo, os seus pratos de louzas naquizan no regato, como pezas de dominó escachando un con outro, un atrás do outro. Ela non os recolle, en cambio corre de volta a casa coas sabas en lavar. Mañá ainda non será tarde. Muda de roupa, peitéase, colle unha cesta e sae. Agora o tempo vólvese claro. O millo ao bordo do camiño faise máis alto ca ela. Quere apurar para chegar á boda. Velo cos seus propios ollos beixar a noiva, sen celos, e despois marchar para a casa, a escoitar o son da porcelana. A louza facéndose a lacos. Hoxe os seus exemplares venimos por cortesía da librería Suevia, na nosa firme alianza coas librerías de barrio xogamos na casa ao convidar a referencia nesta Agradoza. Suevia amosa vos varios títulos de Pexegueiro e o único libro traducido ao castelán da nosa convidada chinesa. Actualidade literaria acabada de sair do prelo da editorial granadina Valparaíso. Alfonso Pexegueiro, Mindy, de novo moitísimas grazas polo vosso bo facer. Non marchemos de aquí sen dedicarlle este último e grande aplauso.